A elevada afluencia de visitantes, a súa vinculación coa historia da vila e que leva máis de 20 anos celebrándose son algunhas das razóns que levaron ao Concello a presentar esta solicitude de festa de interés turístico galego para a feira medieval. A pesar de que era unha idea que levaba barallándose dende hai tempo, traballando xa na recompilación de datos, non foi ata este ano cando se decidiu aspirar a esta declaración. Creemos que xa en Noia, con todas estas actividades que estamos desenrolando ao cabo dos últimos anos en canto aos gremios, pois nos estamos diferenciando un pouco, non? Sobre todo con esa base que temos do Museo de Laudas Gremiais, e que cada vez estamos traendo máis artesáns que dunha forma ao vivo nos representen o traballo que fan, que indo reducindo os postos de alimentación ou outro tipo de posto. Ademais de todo isto, sempre estamos producindo nos 3 últimos anos un espectáculo que teña que ver ca historia de Noia. En estes últimos anos estamos dedicando os esforzos ao Portos Apóstolo e ao recoñecemento dese camiño, tanto con espectáculos como o Periplo de Arnolfo ou como ese desfile de antorchas que fixemos onde os peregrinos desembarcaban no Peirao do Marqués e viñan todos a que o recibira na casa consistorial o rei Fernando II, ou espectáculos deste tipo. A idea pasa por levar o informe ao próximo pleno de febreiro para a súa ratificación por parte do resto dos grupos con representación municipal e, posteriormente, poder trasladalo á Consellería de Cultura para a súa aprobación. Un trámite que, no mellor dos casos, podería estar xa concluído ao longo deste ano. Esta solicitude non será a única. A Consellería de Cultura noiesa traballa tamén na elaboración doutro informe para conseguir esta mesma declaración de interese turístico para a Feira de San Marcos. Quixemos facer ver cales encaixarían nese recoñecemento de interés turístico, unha que é unha feira tradicional e nosa, e que a outra que a estamos facendo tradicional, pero que foi moi comercial. O sea, todo o mundo colleu a feira medieval porque era moi rentable económicamente para o pueblo, pero é unha feira comercial. Pero a nosa feira, con tantos anos de antigüedade como é a Feira Cabalar, xa tamén estamos iniciando para, nos próximos meses, poder presentar tamén ese informe. Estamos recopilando todo tipo de datos tamén, e, máis pronto que tarde presentaremos tamén ese informe.